A primavera de portas abertas na ruta do viño Rías Baixas volve deixarnos unha edición pro recordo. O conxunto de propostas arredor desta experiencia, na que están implicadas as cinco rutas do viño de Galicia, colgou o cartel de completo. Estamos, la verdad, muy emocionados por la cantidad de demanda, ¿no?, por los miles de llamadas y mensajes que hemos recibido durante las semanas previas de gente interesándose no solo por asistir a todas las actividades que organizan no solo los socios, sino la propia ruta, sino también por visitar por su propia cuenta las bodegas, ¿no?, que es un aspecto muy importante del que llevamos trabajando ya varios años. Dende a ruta do viño Rías Baixas salientan o interese que esperta entre o público a posibilidade de descubrir as adegas a través destas xornadas de portas abertas, ben a través das visitas organizadas dende a propia ruta ou de forma individual. La verdad es que es una oportunidad fundamental para visitar gratuitamente las bodegas por su propia cuenta, ¿no? Y eso es un aspecto que llevamos trabajando y promocionando desde los últimos años mucho desde nuestra asociación, y la verdad es que notamos que cada vez hay más gente que, además de todas las actividades, decide ir por su propia cuenta, ¿no? Se crea esa ruta a la carta. Unha proposta cunha alta demanda pensada para un público amplo que busca unha experiencia total arredor do viño de Rías Baixas. Yo creo que lo que quiere encontrar es una experiencia, ¿no? Una experiencia en torno a la elaboración de nuestros vinos, ¿no? Pasar una jornada única, divertida, en el que puedes aprender sobre nuestro territorio, sobre nuestro patrimonio vitivinícola, pero también pasarlo bien, ¿no?, a través de ese proceso de elaboración. Pero esta primavera de portas abertas ofreceu ademais unha ducia de actividades paralelas. Nelas, as adegas quixeron mesturar o enoturismo co territorio, a paisaxe ou a gastronomía. Cada año van mejorando, si cabe, si es posible, esas actividades especiales que lo que intentan es combinar, ¿no?, el enoturismo con otros productos turísticos, ¿no?, con otras actividades que lo hacen, si cabe, todavía más rico, ¿no? Pues como habíamos hablado, ¿no?, pues actividades, catas maridadas con productos típicos gallegos, actividades de senderismo que combinan deporte y enoturismo. Bueno, la idea es ofrecer actividades diferenciadas, novedosas. Nunha das visitas organizadas no marco destas xornadas de portas abertas participou o delegado da Xunta en Pontevedra. Agustín Reguera achegouse a unha das actividades que tivo lugar en Mar de Frades, unha das adegas implicadas.